Noitebra, Fútbol Club de Santiago de Compostela organizou o segundo Trail de Compostela coa colaboración do Concello de Santiago de Compostela baixo control técnico do Comité de Xuíces da Federación Galega de Atletismo. O bo tempo acompañou durante a mañá a segunda edición do Trail Compostela, no que tomaron parte máis de 200 atletas. No cadro masculino impúxose Amador Pena do Vagalume cun tempo de 1:35:59. Pena aventaxou en máis de 5 minutos a Antonio Agullo e José Manuel Iglesias, que completaron o podio. Ao chegar á meta, estas foron as súas palabras. Hola, buenos días, son Amador Pena de Santiago, do Club de Vagalume Enerxía. Estamos hoxe disputando o segundo Trail de Compostela, organizado polo Noitebra. Puiden gañar a carreira, unha carreira moi especial para min, que aquí xa no pasado nesta mesma prova conseguín o título de campeón de galego de trail. Bueno, unha maravilla o día de hoxe, sabedes, circuito bastante duro. Funto a carreira pelexando con Ramón Folgar, que tuvo un problemiña aí hacia a final de carreira, e nada máis, agradecerlle esta carreira, ao organizador, o clube, e nada máis, gracias. En mulleres, as tres primeiras en chegar á meta serían Alba Bramonde, cun tempo de 1:50:28, que nos comenta así a súa participación. Son Alba de Noia, corredora independiente. É a primeira vez que veño esta carreira aquí, moi chula, moi duro o último kilómetro, xa descansada. Solo teño unha crítica non hacia a organización, sino hacia os corredores que deixan os geles polo suelo, e creo que iso deberíamos empezar a evitar un pouco. E nada, o día estupendo, a compañía estupenda e todo moi ben organizado. Alba sacoulle 14 minutos a Isabel Sáez e chegando en terceira posición María José Grobas, do Club Atletismo Boimorto. Nas categorías inferiores, triunfos para Manuel Juanatei e Ángela Noia en Escolares B, Xeferau Tomé e Beatriz Villadel en Escolares A e Brais Picón e Carmen Juanatei en Escolares D. Un dos representantes da organización fala para o noso programa. O nome é Martín, son un dos membros máis novos do Club Noitebra. Estamos aquí o sábado 13 de marzo para celebrar o segundo Trail Compostela aquí nas mediacións da Granxa do Sesto. O tempo acompaña, temos máis de 230 inscritos. A prova está composta de 21 km 900 para a categoría absoluta. Damos as gracias sobre todo aos participantes por apoiarnos un ano máis no segundo campeonato Trail Compostela, e aos patrocinadores, Panadería Moure, Iscositas de Enfieltro, Gadis, Decathlon, así como o Concello de Santiago e a Federación Galega de Atletismo. Estamos aquí esperando a que remate este ano a prova. Unha vez rematada a prova, queremos invitarvos a todos a que vos apuntedes o ano que ven. Se tuvemos algún fallo, queremos pedir perdón desde a organización. É o segundo ano, intentaremos ir mellorando pouco a pouco, e vos esperamos aquí para o ano que ven, na terceira edición do Trail Compostela, aquí na Granxa do Sesto, a poder ser canto máis xente mellor. Moitas grazas.